Bueno, pois para celebrar que xa cheguei, Chegou nos tarde o Castro Mil. imos facer unha queimada. ¡Sí! ¡Queimada! Cala, oh. ¡Ay, el papo! ¡Que é unha broma, oh! Vou a dedicar ao meu amigo Faneco. Sempre se puña como un pirollo. Eu tamén un pouco. Empezamos co conxuro. Mouchos, coruxas, sapos e bruxas. Demos tras nos ediaños espíritos das nevoadas veigas. Corvos, píntegas e meigas, feitizos das menciñeiras. É así, Moi bien. Corpos mutilados dos indecentes. Peidos dos infernais cus. Cala, oh. Con este fal levantarei as chamas deste lume que se veía do inferno e fuxiran as bruxas a cabalo das covas e indos bañar na praia das areas gordas. Arde no lume! Eide os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse no gorante queimados e purificadas. Os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse. Xa non sei onde vou. A ver. Seguide vos! ¡Menos conxuros, vais beber! Cala, oh. Vale, xa sei que estades a esperar. Molla a palleta. ¡Queremos beber! Aí quedades, co beber ou de ripichoca.